muiños feita por Sesto. E os imos a falar do origen dos muiños, os tipos de muiños e as partes dos muiños, centrándonos no muiño de auga que é típico de Galicia. E agora deixo vos con Aitán. Dende tempos inmemoriais veñense empregando os muiños. Eran usados fundamentalmente polas mulleres e foron evolucionando para aproveitar a forza da auga e do vento. E agora deixo vos cos tipos de muiño coa miña compañeira Andrea. Os primeiros muiños encontrados en Galicia foron no Neolítico. Eran de man, fregando unha pedra contra outra facendo moa. Na Idade Media foronse facendo máis grandes e movidos por auga. E agora o noso compañero Iago vai explicar tipos de muiños. Como dixo a nosa compañeira Sara ao principio da introdución, hai moitos tipos de muiños. Muiños de rodicio horizontal ou de rodicio vertical, muiños de marea, muiños de auga, muiños de vento e muiños de man. E agora a nosa compañeira Susana vai os falar un pouco dos muiños de auga. Os muiños de auga nacen á beira dos ríos, producindo unha prensa para amasar a auga e conseguir unha diferencia de altura. Ao conxunto formado polo encoro e máis o cano de alimentación do muiño chámase popularmente muiño. E agora vos deixo con miña compañera Ángela. O muiño ten dúas partes, a exterior e o edificio principal. A exterior é o río, a presa, tamén está o busadoiro, que é para que os muiñeiros, cando viñeran de facer a fariña, pousaran o saco. O edificio principal está dividido en dúas partes, o inferno e o tremiñado. O inferno é a parte inferior, chámase así porque é a parte moi oscura e moi ruidosa. A parte superior chámase tremiñado, é donde se fai a moenda. E se o edificio é grande, pode chegar a vivir o muiñeiro. E agora a miña compañeira Marina vai vos detallar as partes do muiño. Como dixe a miña compañeira Ángela, cerca do muiño pasa o río. Faise unha presa. A auga vai por a levada. Enche o cubo. Cando queren poñer a funcionar o muiño, abren a biqueira. Pasa a auga hasta chegar ao rodicio, unha peza circular que está apoiada no rieiro. Ten un eixo que comunica a parte inferior coa superior. Ten un pé de pedra fixo. A moa é unha pedra circular e a moeda é onde bótase o gran. A talavera é para a porta por onde pasa os grans. Despois está o hervedoiro, que é unha panca para mover a moega, para facer distintos tipos de fariña. Se as subimos moito, faise o picón para as galiñas. Se a deixamos normal, facemos a fariña. Despois está o farneiro, que neste caso é un saco, pero normalmente é un caixón de madeira onde bótase a fariña. E agora o meu compañeiro Brais vai vos explicar os muiños de vento. Os muiños de vento son os muiños que aproveitan a enerxía eólica. Os muiños de vento teñen forma de torre cilíndrica e na parte de arriba unha especie de cono situado sobre un armazón de madeira. Ten dous partes, as partes exteriores e as interiores. As exteriores son o trabe, que é un pau que sobresae polos dous lados do muiño, as aspas, que son armazóns de madeira situados na punta do trabe, e os abanos, que serven para que o vento mova o trabe e leve o movimento ás engranaxes. As partes interiores son as engranaxes, que van transmitindo o movimento ata chegar ao eixo. E o eixo é o que fai que podamos facer a fariña. Agora, a nosa compañera Sara vai vos falar dos muiños de marea. Os muiños de marea sitúanse na costa e para o seu funcionamento precisan
que as mareas faganse sentir sensiblemente como en Galicia. E que haxa espazo para construir un amplo encoro a través dunha presa. A auga acumúlase na presa, que entra polas... A auga entra polas comportas e acumúlase na presa. Esta auga, cando cae, produce unha corrente ca forza suficiente para mover o rodicio, que é o que pone en funcionamento o mecanismo de trituración, igual que nos muiños de río. As partes dos muiños de marea son o edificio, que pode funcionar ou non como vivenda, o muro de presa, que ten as comportas onde pasa a auga, e a presa, que é onde se almacena a auga. E agora a nosa compañeira Ángela vai explicar os utensilios. Como dixo a miña compañeira Sara, vou falar dos utensilios. O primeiro é o copelo, que é unha medida feita de madeira cun mango, que servía para apagar as muiñadas do muiño de Maquía. A teu ferrado é unha medida variable de gran, equivale a 16 kg de millo e 12 de centeo. A romana é un aparello de ferro que servía para pesar os sacos de fariña. E a vasoira é un encaixe de carqueixas que servía para xuntar a fariña. E agora meu compañeiro Estevo vai vos falar doutras partes, doutros utensilios do muiño. Como dixo a miña compañeira Ángela, vou falar dos principais utensilios do muiño. Está a artesa, que é un recipiente de madeira, cadrado, onde cae a fariña, ou a peneira de bombo, que é moi coñecida, que utilizaban os muiñeiros para separar a fariña do farelo, o cribón, que tamén é moi parecido á peneira, solo que o cribón utilizábase para limpar o gran antes de moelo. Están os candís, que iluminan o muiño por se queres moer o gran de noite, ilumínense todo o muiño, e os martelos, que axudanche a picar a moa por se hai algún problema ou non moe ben a moa. Hasta aquí a presentación dos muiños. Esperemos que vos gustase a presentación e moitas grazas pola atención.